Dado que o paquete de webmin non está incluído nos repositorios propios de Ubuntu, se queremos instalalo, o que teremos que facer é descargalo directamente da web de webmin. Dentro desta páxina seleccionaremos o paquete Debian, que é o que teremos que utilizar en todas as distribucións baseadas en Debian, como é o caso de Ubuntu. Unha vez descargado o paquete, facemos doble clic sobre el para instalalo. Faremos clic no botón de instalar paquete para instalar este paquete.